ao Departamento de Tecnoloxía á parte de robótica. Antes de que fixades nada máis, vir e ver isto, que é o máis importante de todo, ao principio da tecnoloxía na programación. Está formado este circuito por dous condensadores, que son pequenas baterías, dous LEDs, que son luces de baixo consumo, unhas resistencias que protexen o circuito e uns cables que levan a corrente dun lado ao outro. Cando conectamos o circuito, vemos que os LEDs están intermitentes un co outro. Isto, para cambiálo, para cambiar a velocidade de intermitencia ou para que faga máis lento todo, necesitaríamos cambiar os condensadores e elementos do circuito. En cambio, ca tecnoloxía digital, que vai explicar o Xesús, pois pode facer de maneira moito máis fácil. Bueno, entonces, esta sería a tecnología máis básica. Aquí tedes outro circuito que fai exactamente o mismo, pero está programado con unha placa azul que vedes aí. Entonces, esta placa ten un programa que é este que vedes aquí, que está formado a base de comandos. Entonces, ten que estar escrito exactamente así para que faga unha intermitencia. Entonces, esa placa que vedes aí, esa azul, é unha placa Arduino que ten cada robot que temos aquí. Entonces, cada placa leva un programa diferente. Entonces, cada robot fai unha función diferente, pero non ten que ser exactamente dunha maneira, non podemos equivocar ni unha letra. Entonces, agora, ides ir pasando por todos os robots e ides ir vendo que conseguimos facer. Así que empezades por Sergio e podedes explicar. Ola, eu chamo-me Sergio e vou explicar o funcionamento destes dos robots chamados Mainblock. Mainblock é unha marca española que traballa con varios diseños de robots. Nós traballamos este, que é o Auriga. Este robot está formado por pola súa placa e por componentes. Mainblock traballa con varios diseños tipo ME, é dicir, estes diseños están interconectados por conectores RJ25. Esta placa en especial está formada por varios tipos de sensores. Os sensores externos, que son ultrasonidos. Este sensor é un ultrasonidos de tipo ME, é dicir, manda ondas a un obxecto e recíbeas. No tempo que pasa, o propio programa calcula a distancia. E nós, por exemplo, no programa podemos dicir que a unha certa distancia do sensor ao obxecto, que vai hacia el ou que se alexe dele. Despois temos outro sensor externo, que é o seguiliñas, como vedes aquí. E aquí vou vos enseñar unha parte pequena do programa. Por exemplo, seguiliñas vai conectado ao porto 6 da placa base e dámoslle como código 3. O código 3 significa o blanco, é dicir, mentre se manteña no blanco está dando voltas buscando ao adversario. Por exemplo, aquí máis adiante puñemos seguiliñas porto 6 e código 0. É dicir, cando chegue á liña negra, para que non se salga, dicimoslle que retroceda e siga dando voltas buscando. Despois temos os sensores internos, que son o sensor de luz, sensor de temperatura, sensor de sonido e o sensor giroscópico, que é o que utilizamos o balancín para que se manteña en pé. Neste balancín utilizamos un programa que trae por defecto, pero no que traballamos a fondo é no de sumo, o cal veredes agora. Unha das grandes ventaxas destes robots é que se poden conectar vía Bluetooth. É dicir, podemos controlar o radio control polo móvil e podemos modificar o programa, crear un novo proxecto desde o móvil, etc. O sea que ten varias utilidades. Tamén este Mainblock é unha marca bastante amplia, é compatible con varios programas de programación, por exemplo Scratch, Mblock, é compatible con Arduino, con Lego, etc. E agora vou vos enseñar na práctica como funciona. Por aquí.
Agora desenganchas. É que non están feitos para isto, nós adaptámoslos un pouco para que polos lados, normal. Cando se enganchan nas rodas. Como veis, é isto. Se non entendestes algo, explicádeme, ou, bueno, porque preguntádeme. Bueno, pues moitas gracias por todos os estados. Agora, os compañeros Daniel Moris e Samuel vamos explicar o funcionamento do seguinte. Poñedevos ao redor do circuito. Bueno, pues vou presentar aquí os proxectos que neste caso utilizamos o modelo do Raptor porque é un modelo que ten un peso medio máis unha velocidade media, entonces para facer isto é bastante ágil. Utilizamos un proxecto unha botella e esta é a programación que utilizamos. Estas líneas de aquí son as dos líneas, esa parte de aí, que ten dous sensores, son esos dos puntos. Neses dos sensores, cando detectan o color negro, van a avanzar sobre a línea e cando un deles detecta blanco, desvíase a volver á línea. Despois temos aquí o sensor de ultrasonidos, que son estas líneas de aquí, que sería ese, que emite unha onda sonora que rebota no obxecto e indica a distancia que está. Según eso, nós programamos para que se desviase hacia a dereita, avanzase, retomase hacia a esquerda para retomar ao circuito e seguir. Se pasa da línea, volverá hacia atrás hasta que encontre outra esta línea e seguirá o circuito. O que vades ver na segunda volta é que a veces ao tomar o xeto toma de maneira diferente, xa que ten un pequeno balanceo na línea, entonces os ángulos son diferentes. Tamén pode patinar un pouco polas rodas, entonces sí que xa gira diferente. Pouco a pouco vai consumindo a batería das pilas, e entonces a velocidade pode ser diferente e podrías facer un pequeno ajuste para que funcionase mellor. Como vedes, agora xa se pasou un pouco máis. Eso é todo. Ahora, os compañeros vamos a deste circuito vamos explicaros como vai os seguilíneas. Aí ves que os seguilíneas con ultrasonidos até seguilíneas puros. Temos tres robots os que van probar os seguilíneas. Estes dous van cos sensores detectando o blanco en vez da línea negra, e este irá pola línea negra. Estes irán mellor polo simple feito de que estes teñen os sensores cercanos, pero non o suficiente que fagan chega da línea. Entonces costalle moitísimo máis coller as cousas. Como vedes, o robot azul ten que corregir moitísimo máis que o blanco, digo que o rojo, porque o rojo vai pola blanca e corrige cando encontra a negra. En cambio,
o azul ten que estar corrigindo en todo momento porque vedes a gran diferencia que se encontra entre estes dous. Ora Samuel vai explicaros o circuito de ultrasonidos. Este circuito estaría a formar un laberinto que sería con esta programación que é o ultrasonido, e vamos a utilizar o tanque xa que ten unhas orugas que lle dá maior precisión, e estes ultrasonidos como vos expliquei no circuito anterior. O que fai é cando detecta unha superficie gira 90 grados. A veces pode fallar un pouco porque é algo preciso, querería 90 e se encontra outro máis vou volver a intentar. E agora fai un giro de 180 grados para seguir o laberinto. Eso é todo.